Nestas últimas semanas estamos a gozar dos días máis longos do ano. Dende finais de maio, o tempo de luz supera as 15 horas diarias. Isto ten beneficios para o noso corpo, pero tamén para a nosa mente. Sentímonos mellor e non é de extrañar. A máis luz, máis produción de serotonina, coñecida popularmente como unha das hormonas da felicidade. A luz solar influye de forma decisiva sobre o estado de ánimo que temos todos, fundamentalmente por estimulación na retina, que a súa vez estimula unha especie de redó biolóxico interno que temos, que está chamase núcleo supraquiasmático, que fai que a serotonina, que é un dos neurotransmisores que está máis implicado no ánimo, de alguna forma, ademais de outros procesos, pois que este relacionada ca intensidade de luz que recibimos. Os niveis baixos de serotonina poden relacionarse con trastornos de ansiedade ou de tipo depresivo. Ademais, está moi vencellada a outra sustancia, a melatonina, esencial para manter os ciclos de sono. E a melatonina, que é un metabolito desta serotonina, está responsabilizada directamente de manter este ritmo biológico estable, é dicir, que nos de noite podamos dormir e que polo día podemos estar desperto, que nos de noite, de alguna forma, teñamos menos tensión arterial, menos frecuencia cardíaca e que de día estemos máis preparados para estar activados. Por todo isto, a chegada dos días longos pode mellorar afeccións como insomnio ou trastorno afectivo estacional, pero non todos son procesos físicos, a nosa capacidade para relacionarnos tamén é esencial. En xeral, pois a maioría dos trastornos afectivos de tipo depresivo solen mellorar, pero non solamente pola luz, temos máis horas para dedicarlle o tempo de ocio, temos máis horas para estar ca familia, parece que cando é de día que temos maior facilidade para relacionarnos cos demais. Toda esta interrelación fai que nos podamos sentir mellor. O mellor consello para exprimir todos os beneficios do sol é puro sentido común. Que ahora que ven o sol, que ven o verán, que ven o bo tempo en Galicia, que a xente aproveite para estar fora. De momento, e ata finais de setembro, os días seguirán a ser máis longos que as noites.